Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas, capítulo 16. Hoxe imos facer unha cousa distinta. Imos aprender como a suma dunha vogal A cun O pechado pode derivar nun O aberto. Xa che contei que a contracción A-O debe lerse sempre con O aberto. O, marchou ao traballo. Pois algo parecido pasa tamén cando un adverbio xa vai cun pronome o ou os. Mira estas frases. Palabra por palabra leríase xa os sei, xa os vin, pero a pronuncia correcta sería fusionar ese A e ese O nun O aberto. Xa os sei, xa os vin. Iso pasa tamén cun pronome que vai pegado a un verbo terminado en A. Déixao adoita pronunciarse deixo. Cómpraos adoita pronunciarse compraos. Pero ollo porque isto non sucede co tempo futuro, porque ese A final é tónico. Xa o fará, pero el farao cando queira. E non faró cando queira. Faró. Esta mesma fusión dáse tamén con K, coma, contra e mesmo para cando se pronuncia pra. Vela aquí uns exemplos. É máis alto có irmán. É tan alto como o fillo. Lanzouse contra os dous. Isto non é para os nenos. É só cuestión de facerse. Digo cho eu.